Que tal? Moi boa noite, un saúdo deste venres. Imos pechar semana, hoxe venres 10 de xullo, imos coa información local. Principiamos na televisión local coas novas de interese. A primeira referencia do día pasa polas obras da Avenida Habana. Remataban xa esas obras que teníamos nas últimas xornadas. A Avenida da Habana vende sumar un novo treito totalmente renovado e que, segundo anunciaron onte dentro do Departamento de Obras, xa están oficialmente rematados os traballos de mellora de servizos e pavimentos neste vial, entre o número 99 e o cruce coa Rúa Cabanas. De feito, o alcalde das Pontes visitaba xa a zona para comprobar o resultado dunha intervención que segue na liña de fases previas, en a que o obxectivo é mellorar a accesibilidade, a seguridade viaria e a calidade dos espazos públicos e dos servizos. Valentín González Formoso destacou a importancia deste proxecto que asumiu a empresa Cholo SL, e no que se investiron 166.538 euros procedentes da Deputación da Coruña. Con respecto ao proxecto en sí, renováronse integralmente as beirarrúas, substituíronse os servizos de saneamento, creouse unha rede separativa de pluviais e instalouse novos sumidoiros e tamén un novo servizo de iluminación pública con tecnoloxía LED e novos báculos. O igual que nas fases previas, as beirarrúas e a calzada están agora ao mesmo nivel, nunha plataforma única para favorecer a accesibilidade universal e facilitar os desplazamentos peonís e, ademais, instalouse no mobiliario urbano. Vímonos ata agora a Pardo Bazán, onde antes había un colexo, agora hai unha explanada, agora hai un espazo no que imos ter unha nova residencia, pero absolutamente diferente. Así lo confirmaba nunha visita o propio alcalde. Agora que xa vemos as máquinas traballando no solar que ocupara o colexo Pardo Bazán, mentres eses traballos físicos avanzan, progresan igualmente os trámites burocráticos. Dentro do Concello afirmábase que se están a acelerar todo o posible os traballos administrativos e técnicos para iniciar as obras estruturais o antes posible. As Pontes será pionera neste novo modelo residencial para persoas maiores que porá en marcha a Deputación Provincial da Coruña. Unha iniciativa pionera en Galicia que apostou por un modelo público próximo, sostible e centrado na persoa. O alcalde Valentín González constataba onte que a nova casa de acompañamento funcionaría con pequenas unidades convivencionais abertas e máis humanas. Aquí nesta parcela, a Deputación da Coruña, en colaboración co Concello das Pontes, están a promover o que chamamos un centro de acompañamento a maiores Emilia Pardo Bazán. O que tradicionalmente se coñece como residencia de maiores vai a ser, neste caso, un espazo innovador, onde a Deputación pretende incorporar as máis avanzadas innovacións no ámbito da xerontoloxía, onde pretendemos que a calidade de vida dos usuarios e das usuarias seña o único obxectivo, non en obxectivo económico, sino o da prestación dun servizo público de absoluta calidade, onde os prezos podan pagarse, onde os prezos estén vinculados a os ingresos e os recursos que teña a persoa, como pasa nas residencias públicas da Deputación de Lugo ou nas da Xunta de Galicia. Por lo tanto, será un servizo donde o déficit que se xere o vai a asumir a propia institución, a Deputación da Coruña, donde nos próximos 15 anos invertiremos alrededor de 30 millóns de euros no mantenimento deste servizo público. Creo que é máis que necesario que a xente maior teña unha cobertura de calidade en espazos como este que promove a Deputación da Coruña e o Concello. Estamos moi orgullosos do que estamos a facer, estamos acelerando os trámites en todo referido á tramitación vinculada aos permisos da Xunta de Galicia, aos permisos constructivos, á demolición do edificio que aquí había antiguamente, o Colexio Pardo Bazán, tamén no referido á redacción do proxecto xa adxudicado, e esperemos que ao longo deste ano podamos iniciar unha obra que vislumbre por fin un final anhelado non só no barrio da Pardo Bazán, sino en todo as Pontes, un espazo público onde podemos atender con garantías e con calidade a quen tanto deu para nós durante tanto tempo como foron os nosos maiores. Acá vai contar con 4 unidades convivencionais que reproducen un fogar con espazos propios, cociña, zonas comuns, habitacións individuais ou dobres con baño propio e un equipo profesional de cuidado permanente. Ademais, garántese que se facilitará acceso a persoas con pensións baixas e facilitará tamén a ocupación sostida e un reforzo da coordenación entre administracións de cara a un sistema público galego de cuidados máis sólido, moderno e equitativo. Toda aquela xente que adoita pasear pola sella de Calvo Sotelo, ou aquela que non fai tan regularmente, pensaba facelo, vai se ter que tomar unha semana de descanso por mor dos traballos de demolición de diferentes infraestructuras que están bastante perto desa sella peonal, vai se pechar durante unha semana. A partir do luns, día 13, vai se pechar a sella de Calvo Sotelo. O peche temporal está previsto ata o día 24 tamén de xullo.
aunque se pudiese proceder á reapertura de nantes, comunicaríase á cidadanía. Este peche dun treito completo prodúcese por motivos de seguridade. Os traballos de demolición que vai desenvolver nesa semana a empresa Lezama, Demolicións, nas proximidades da Sella, aconsellan esta suspensión do paso nos días sinalados. En concreto, vaise cometer a demolición de varios hilos e dun absorbedor, que dá moi perto deste camiño moi concurrido por paseantes. Tamén debemos apuntar que, dado que os traballos se efectúan en días laborables, o sábado 18 e o domingo 19, prevese que a Sella permaneza aberta. Pódese consultar a zona pechada afectada directamente nas redes oficiais do Concello. Comezaron xa as misas de novena, comezaron hoxe mesmo, por tanto pola mañá, porque sabedes que hai ese mesmo horario das 7:30 de comezo, tanto pola mañá como pola tarde. Tivemos xa a da mañá e a de hoxe a primeira da tarde, a partir de agora 9 días seguidos. A devoción de veciños e veciñas das Pontes pola patroa volvía a congregar a dúcias de fideis no inicio dun dos cultos relixiosos máis emblemáticos do verán pontés, e que hoxe, co anuncio das bombas de Palenque, tiñamos as dúas primeiras misas de novena en honra a Virxe do Carme. Unha tradición que segue a congregar a pontes e pontesas de todas as idades na Praza do Carme, que ao longo das vindeiras xornadas darán conta da súa devoción e respeto pola patroa, durante 9 días que culminarán o domingo coa procesión de subida das imaxes do Carme e María Madalena e a ofrenda floral. Tal e como xa acontecía hoxe mesmo, tanto pola mañá como na misa de tarde, as celebracións arrincan ás 7:30, co rezo do Rosario, e co que se prepara o espírito dos asistentes. Xa dende as 8 temos a tradicional liturxia da palabra e o rito da comuñón, que esta mañá impartía o párroco Juan Pablo Alonso Rolle e que xa pola tarde contou coa presenza do reverendo de Neda Ramón Antonio López Rodríguez. É que a colaboración e irmandamento entre unidades pastorais vai ser a dinámica destes días de fervor relixiosa. Así, o domingo á tarde, o predicator central será o bispo de Lugo, Alfonso Carrasco Rouco, e o luns teremos tamén na misa vespertina o reverendo Enrique Malvar. Para a tarde do martes está prevista a presenza do párroco de Ribadeo, Gonzalo Varela, e o mércores, dende a Unión Pastoral de Guitiriz, contarase con Iván Trujillo. Xa o xoves, día da patroa, a misa da tarde estará oficiada polo sacerdote de Burundi, Bonaventure Enximirimana. O venres visitará as Pontes o bispo de Mondoño do Ferrol, Fernando García, e o sábado a derradeira misa de novena, a que seguirá a procesión de baixada da Virxe, vai estar oficiada por Juan Pablo Alonso Rolle. Tras o éxito desta primeira xornada, que xa non é nada novo, agárdase que nestes días continúe a gran afluencia de fideis a estas celebracións en honra coñecida como a Estrela dos Mares, e que para uns é unha tradición, para outros a oportunidade de reencontrarse coa comunidade relixiosa local, e para outros unha ferramenta perfecta para renovar a súa fe. E arranca xa un novo programa, unha nova edición das Noites do Carme. Teremos música, teremos danza, teremos espectáculos, todo nas Noites do Carme que volven un ano máis fieis á cita coas festas. Xa está todo listo para que arrinque unha nova edición do programa musical Noites do Carme. 6 xornadas de música con diferentes concertos gratuitos ao aire libre que converterán a emblemática Praza da América dende mañá no epicentro cultural da nosa vila durante as vindeiras xornadas. O pistoletazo de saída será cousa do tradicional certame de bandas, unha cita imprescindible que festexará a súa 29ª edición e que non só vai servir para poñer en valor o gran traballo da formación que dirixe Daniel Novopena, senón tamén para chegar a veciños e veciñas o gran traballo da agrupación musical Lira de San Miguel, de Oia, e a banda da Escola de Música Charamela de Pontedeume. Como xa é habitual, teremos o pasarrúas das tres formacións que partirá ás 7 da tarde de diante da Casa do Concello e ás 7:30 arrincará o recital precisamente coa Charamela de Pontedeume como primeiros convidados. Ademais da música instrumental, Noites do Carme apostou este ano novamente por un cartel que combina as agrupacións da vila de todos os xéneros con propostas de gran proxección. Así, para o domingo teremos a Asociación Coruñesa Xacarandaina, que visitará o escenario das Noites do Carme grazas ao programa Danza 3 de Agadic. A entidade tradicional, que leva dende finais dos 70 en activo, traerá a vila un espectáculo que aunará baile tradicional, canto e música de gaitas, pandeiretas e tamborís, coa fin de chegar o rico folclore galego a ponteses e pontesas nunha actuación gratuita que terá lugar o domingo, como dicíamos, ás 8:30 da tarde. E tamén o folclore galego será protagonista na terceira sesión destas noites. Neste caso, da man das pandeireitas da Escola de Música Tradicional das Pontes que dirixe Belén Mato. As máis de medio cento de alumnas e alumnos dos diferentes niveis da Escola Municipal volverán marcar o ritmo da noite pontesa dende as 8:30 mediante diferentes cantigas, pasodobres, rumbas ou xotas e que de seguro serán todo un éxito. Todos os concertos das Noites do Carme van ser gratuitos e no caso de que a climatoloxía non acompañe, trasladaránse ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi.
E arrancou xa a exposición Fotopoema. Xa podemos ver os diferentes poemas e as fotografías plasmados nas lunas que temos no Colexio Santa María, pero que ademais onte facías unha presentación especial e oficial coas propias protagonistas. Un clásico que non podía faltar nas festas do Carme, a exposición Unha foto, un poema. Unha iniciativa que cada ano logra reunir a fotógrafos aficionados e profesionais da vila con poetas tamén locais para idear unha colección de propostas visuais nas que se mestura a creatividade fotográfica coa literaria con rúbrica pontesa. De feito, en onte á tarde podemos desfrutar das diferentes creacións ideadas para esta edición e que xa engalanan o pecho do Colexio de Santa María. Unha vintena de textos de Aníbal Ángel, Santi del Moral, Silvia Pardo, Mari Carmen Freire, Roberto Ormida, Tere Molina e Suso López, xunto coas incorporacións dos versos de Jaime Rey, Gonzalo Soutomayor e Tania Prego, as que lle poñen imaxe as instantáneas de xa fotógrafos habituais desta iniciativa como Luis Díaz Fáez, Sonia Sueiro, Marisol Souto, José Manuel Cazás, Javier Balseiro, María José Alén, Javier Álvarez, Vanessa Cebreiro, Candela Prieto e os que tamén se suman este ano os obxectivos de Álvaro Domínguez e Cris Andina. De feito, entre estas creacións atopamos paisaxes de todo o mundo, dende desertos ata altas montañas nevadas ou a inmensidade do Atlántico, instantáneas do rural, de situacións cotiás do día a día como unha parella paseando pola Praza do Carme, ata eses momentos máxicos nos que comezan a voar as sementes dun dente de león, o sol comeza a algocharse ou o ceo nos deixa coa boca aberta coas súas cores. Todo isto marcado nos versos dos creadores locais e que precisamente onte na Casa do Peso daban lectura ás súas composicións ao tempo que tamén explicaron o punto de partida para crear cada texto ou tomar cada unha destas instantáneas. Sentiches o océano atravesarme a vista e o vento esculpir as teas contra este corpo, entregado ao inteiro a ti. O eco dos heróis resoar nos muros dun búnker. Miña nena atlántica, creváchesme as mareas, imparable, mandando misiles dende o borde do acantilado. Pequena vikinga, guindácheste a vida alén do útero. Aí está a proba. Como non é mesmo vivilo a traveso da pantalla do seu televisor que contalo, o mellor é que desfruten en directo da maxia creativa desta mostra, que sopra xa 12 candeas, e que poderemos desfrutar ata o 31 de agosto engalanando o pecho do Colexio de Santa María. No Conservatorio de Música están de vacacións, pero antes de empezar o vindeiro curso van ter a ocasión de xuntarse para decidir os horarios cara a vindeira tempada. Denantes de marchar de merecidas vacacións, a dirección do Conservatorio de Música das Pontes xa adiantou o traballo coa publicación das xornadas nas que en setembro os alumnos e alumnas que asistan ao centro deberán escoller o seu calendario formativo. Os días 2 e 3 de setembro realizaránse as seleccións dos horarios individuais para cada materia, ademais dos horarios para as asignaturas optativas para os nenos e nenas que inicien a súa formación en sexto de grau profesional. Así as cousas, o día 2 ás 4 escollerán os itinerarios optativas de sexto de grau profesional, ás 5 conxuntos e música de cámara, ás 6 violonchelo, clarinete e percusión, e xa ás 7 terá lugar a elección de horarios para as clases individuais de saxo, guitarra e flauta traveseira. Para o día seguinte, o xoves 3 de setembro, ás 4 están citados os alumnos e alumnas de piano, vento metal e violín, e ás 5 os de piano complementario. A semade xa se coñece o día oficial de inicio das clases e que está marcado para o 9 de setembro. E lembra que esta fin de semana temos esa marcha solidaria que organiza a Xanela, unha andaina na que aínda temos ata o último momento a posibilidade de participarmos. O deporte, a solidaridade e a convivencia volverán ir da man este domingo na nosa vila. É que a contorna da Canle Cuarta xa está a prepararse para recibir os participantes na cuarta edición da carreira Andainas Solidarias As Pontes Contigo, un evento xa consolidado no calendario local e que este ano promete ser unha vez máis unha festa. Coa organización da Asociación de Discapacitados Activos a Xanela, a cita ten dous obxectivos: recadar fondos para as diferentes actividades de apoio e dinamización que se desenvolve durante todo o ano mediante esta entidade e ao mesmo tempo apostar por unha cita inclusiva, sen barreiras, apta para todo tipo de condicións físicas e idades. O éxito da convocatoria xa se comeza a notar con máis de 150 persoas dispostas a poñer as deportivas por unha boa causa. Aínda que o mesmo domingo aínda haberá opción de inscribirse no posto de organización da proba, media hora adenantes da primeira das carreiras e que está programada para as 10 da mañá. Hai distancias para todo tipo de idades e condicións físicas, dende os máis pequenos da categoría biberón ata os case 6 km da carreira absoluta cun circuito circular totalmente urbano de 1,8 km e no que importante non é bater récords ou atravesar a liña de meta en primeira posición, senón que calquera
persoa poida participar sen importar as súas barreiras de mobilidade. Para os que non tiveron tempo ata o momento de formalizar a súa inscripción, poden anotarse o mesmo domingo na zona de saída de Nantes de Carrinquen as probas, e que xa non é excusa para quedar no sofá. Foi todo por hoxe, foi todo por este venres. Volveremos na xornada do vindeiro luns, despois da fin de semana. Grazas, boa noite e bo descanso.